Parta verde loureiro, deixa clarear a lúa. Aparta verde loureiro. Estás no Centro Social de Bixoi, dedicado á figura da exiliada e galeguista Luísa Viqueira Landa. Se te desprazas até a Quinta do Cortón, poderás coñecer o seu espazo da infancia. Seus pais, Jacinta Landa Vaz e Xoán Vicente Viqueira, foron persoas moi activas que lle transmitiron o seu compromiso e amor pola cultura. Cando contaba apenas con 18 anos, estala a Guerra Civil, e queda encerrada nesta quinta coa súa nai e outros 8 nenos e nenas durante 9 meses, sobrevivindo grazas á axuda da veciñanza de Bixoi. Superado este episodio, exíliase en Moscova para exercer como profesora de crianzas de familias represaliadas. Máis tarde marcha coa súa familia a México, onde se converte nun auténtico motor político e cultural. É parte do Padroado de Cultura Galega de México, secretaria da insigne revista Vieiros, e participa durante 10 anos do programa radiofónico La Hora de Galicia, retransmitido en galego. Ensina a tocar a gaita e bailar muiñeira a moitos fillos e fillas do exilio. Tamén desenvolve alí a súa faceta política. Integra un grupo de mulleres do Partido Comunista Mexicano e da Unión de Mulleres Españolas, Mariana Pineda, que mantiña comunicación permanente coas persoas presas das cadeas españolas. É ademais unha das fundadoras do partido Unión do Pobo Galego. No 1975 visita a súa Galicia natal e marcha de novo a México. Apenas volve ao lugar onde a súa vida foi truncada, como ela mesma dicía. Seguindo a súa vontade, os seus restos descansan no cemiterio de Ouces, a carón dos do seu pai. Bergondo en feminino honra a Luísa Viqueira Landa por o seu amor por Galicia e o seu traballo incansable no exilio.